O voceiro de pesca do Grupo Socialista, Julio Abalde, e o eurodeputado Nicolás Fernández Casares mantiveron esta mañá un encontro con representantes do sector do mar na confraría de Rianxo. A convocatoria desta xuntanza partiu do propio partido a nivel local, e a ela asistiron tamén varios patróns maiores e representantes de confrarías e outras entidades vinculadas ao mundo do mar. Na reunión, os socialistas tiveron ocasión de escoitar as principais demandas dos profesionais que traballan na ría de Arousa, referidas principalmente á perda de produtividade que se está a dar nestes momentos e que afecta ao sector. Hoxe estamos aquí para escoitar ao sector, pero non só para escoitalo como fai a Xunta de Galicia e despois non facer nada, sino para escoitalos e trasladar a súa voz ao Parlamento de Galicia a través de iniciativas para forzar a Xunta de Galicia que de unha vez por todas se poña a traballar, se poña a facer o que ten que facer, que é garantizar coa axuda dos fondos europeos, garantizar a supervivencia deste sector tan importante para toda Galicia, pero sobre todo para unha ría como é a ría de Arousa. E ademais, bueno, temos que ser capaces de conseguir esa sustentabilidade, sobre todo por os riscos que agora están no horizonte, ¿no? Si en este momento non somos capaces de que esta ría sea sustentable, peor vai a ser posteriormente. Precisamente o eurodeputado Nicolás González Casares aludiu á negativa da Xunta a querer participar na consulta da Comisión Europea referida á tramitación do Pacto dos Océanos, a nova normativa que busca poñer fin á fragmentación das políticas mariñas e consolidar un modelo de economía azul sostible e respetuoso cos ecosistemas. Porque todos sabemos que en esta ría, por exemplo, hai problemas. Sabemos que está diminuindo a produtividade desta ría, tamén doutras, pero o caso da Arousa é moi significado. Por que non quere participar a Xunta de Galicia? Que ten que agochar? Que é o que non quere saber a Xunta de Galicia desta ría? Ou que é o que non quere contar? Que vai a engadir riscos ás persoas que traballan nesta ría? É iso o que lle agocha a Comisión Europea? Pois nós reivindicamos que debemos participar en todas esas consultas e poñer o que sabemos en Galicia a disposición da Unión Europea, que é moito, porque se alguén sabe do mar, é a xente do mar de Galicia, e a Xunta de Galicia non está contando con eles para o desenvolvemento das políticas europeas.